Bos días a todos e a todas, gracias por asistir a esta rolda de prensa na que paso a informar dos asuntos máis destacados que tratamos hoxe na Xunta de Goberno que acabamos de celebrar. Na reunión de hoxe aprobamos dous convenios de colaboración con concellos da provincia, concretamente con Vilalba e Pedrafita do Cebreiro, por un importe que suma un total de máis de €500.000. Por unha banda, aprobamos un acordo de colaboración co Concello de Vilalba por case €263.000 que permitirá executar un conxunto de actuacións moi importantes para a mellora integral da contorna urbana. Entre elas destaca a renovación de acceso ao barrio das Fontiñas, que é o único punto de entrada e saída da urbanización desde a rúa Conde Pallares, e as obras incluirán o fresado e, ademais, a repavimentación integral do firme, garantindo maior seguridade para os vehículos que transitan a diario por esta vía. Tamén se actuará na Rúa do Rego, situado no centro de Vilalba, e con gran afluencia de tráfico. Neste caso, os traballos inclúen o fresado, a renovación do firme e a mellora da drenaxe. No ámbito dos espazos de lecer, o acordo contempla tamén a remodelación do parque infantil do Parque de Rosalía de Castro e a construción dun novo parque no campo da Feira xunto á pista multiocio xa existente. No eido deportivo instalaranse dúas canastras certificadas no pabillón do CEIP Mato Vizoso co obxectivo de fomentar o deporte e ofrecer unhas mellores instalacións deportivas. Hoxe tamén aprobamos unha colaboración co Concello de Pedrafita do Cebreiro por un importe de prácticamente €250.000 destinada a varias actuacións para mellorar servizos e infraestructuras neste municipio da montaña lucense. As actuacións previstas son as seguintes: melloranse as rúas Observatorio Valecín, situadas no centro de Pedrafita do Cebreiro, levarase a cabo a limpeza das marxes das rúas e o acondicionamento do firmo con aglomerado en quente. Con cargo ao estorzamento, o Concello tamén acometerá melloras na travesía da Constitución, situada no núcleo urbano, no Canellón Regueiro e o acceso dende a Praza de España. Así mesmo, no entronque coa travesía da Constitución, acondicionarase a Rúa Vía Romana. Renovaránse, ademais, o firme da rúa de acceso ao Mercado Gandeiro, un espazo moi importante dada a actividade gandeira neste municipio. Tamén se contempla a instalación de letras identificativas de aceiro nas novas rotondas de entrada a Pedrafita do Cebreiro, mellorando a visibilidade e, como non, a imaxe da vila. Cambiando de asunto, hoxe tamén aprobamos a licitación por algo de máis de €1.000.000 do contrato de conservación da rede viaria provincial ao seu paso por 4 concellos da montaña lucense. Trátase do lote 2, que afecta, como digo, a zona da montaña, concretamente aos concellos de Becerreaz, Cervantes, As Nogais e Pedrafita do Cebreiro. Este contrato, no que se inclúen as actuacións correspondentes de conservación e mantemento desta zona, conta cunha duración de 2 anos e poderá prorrogarse por outros 2 máis. Deste xeito, seguimos claramente a traballar na mellora da mobilidade e a seguridade viaria na nosa provincia, que, como sabedes, é a máis extensa de toda a rede de España, con máis de 4.200 quilómetros de carreteras que vertebran os 67 concellos desta provincia. E, por outra banda, xa para rematar, informos de que hoxe aprobamos o último trámite administrativo para o pago de subvencións por un importe de €30.000 a 5 entidades asociativas da provincia que resultaron beneficiarias do programa para a dotación de mellora de servicios comunitarios que impulsamos dende a Deputación de Lugo. Con este programa, a Deputación, como sabedes, colabora económicamente con entidades asociativas de toda a provincia, como tamén asociacións de gandeiros, agrupacións veciñais, para acometer obras en servicios, equipamentos e infraestructuras que inciden, dende logo, no seu día a día, tales como poden ser pistas, accesos, locais sociais, traídas de auga. En definitiva, estamos contribuindo deste xeito a mellorar a calidade de vida de todos e todas as lucenses, a fixar poboación no noso rural e, polo tanto, mellorar os servizos que tan necesarios son no noso medio rural. Ata aquí é o que teño que contarvos sobre esta Xunta de Goberno, quedo a vosa disposición. Moitas grazas.